o Nadal Solidario. Este é o noso segundo ano que comezou a andaina o Nadal Solidario con Xosé María Regueiro, sendo concelleiro de Cultura. A verdade é que foi unha iniciativa que tivo moitísimo éxito, se recolleron xoguetes para moitas familias do concello e entón este ano repetimos, non? A verdade é que non cabe dúbida de que os veciños e veciñas de Tomiño teñen destacado sempre, pero últimamente se cabe máis polo seu espírito solidario, non? Vexamos aí exemplos que teñen resonado a nivel incluso galego, como o Banco de Tapóns, como o SOS Tomiño, como as mulleres paso a paso que recollen roupa e enseres de bebés para as familias. E, bueno, pois o Nadal Solidario é unha iniciativa máis deste concello. Neste caso é promovida polo goberno local, as outras son iniciativas particulares que o concello sin dúbida apoia. Pero, bueno, digamos que un está moi orgulloso de ser, neste caso, alcaldesa e concelleira de un concello que en tempos de dificultade e de crise os seus veciños pensan primeiro nos outros, non? E nos que máis o necesitan. Neste sentido, pois, o Nadal Solidario basicamente consiste nunha recollida de xoguetes. A nosa idea é que non haxa ningunha familia, ningún neno, ningunha nena sin xoguetes en Nadal, nunha recollida de xoguetes na que colaboran as asociacións de todas as parroquias de Tomiño, non? Mais dunha vintena de asociacións colaboran, nós solos non seríamos capaces de facelo, de aí tamén destacar ese espírito solidario e de traballo en rede do concello cas asociacións e, bueno, a verdade é que non podo deixar de agradecer a profunda implicación das asociacións e comunidades de montes incluso do concello para levar a cabo esta iniciativa. Para nós é moi importante e a día de hoxe facemos xa as asociacións levan traballado nisto tempo en colaboración ca concelleira e ata o día 9 aínda estamos a tempo de entregar todos temos na casa, non? Xoguetes que foron quedando o mellor un pouquiño que os nosos fillos ou fillas xa non están en idade de xogar con eles, que estén en bo estado e que con un deses xoguetes pode facerse feliz a outro neno. Por que non? Bueno, coordinando todo isto xurdiu o Nadal Solidario. E despois, outra das cousas que vos queríamos presentar e que logo falará a concelleira, nos parece fundamental tamén dinamizar o comercio, apoiar o pequeno comercio que está pasando por unha etapa moi difícil e, polo tanto, en colaboración con ADETO temos varias iniciativas que logo os falará a concelleira de reparto de uns tickets que entran no sorteo dunha bicicleta, está o alumeado de Nadal tamén, bueno, todo o que digamos que contribúe e toda esa programación que se fai con nenos que contribúe a dinamizar os nosos cascos urbanos e, polo tanto, a dinamizar tamén o comercio, que queremos que haxa vida nas rúas. Como actuacións, digamos, musicais e festivas, culturais deste Nadal, eu quixera destacarvos dúas que xa son unha cita obrigada para nós, que a actuación da coral e do coro infantil de Tomiño, o sábado 22 e o concerto de Nadal da agrupación musical de Goián o domingo 23. E como, digamos, que esos son xa para nós citas ineludibles e que sempre son en Nadal. E este ano o Concello quixo contribuir tamén a rematar este outono musical, este outono cultural e enmarcado nas festas de Nadal con unha actuación que para nós é moi importante e que estamos seguros de que vai a ter moito éxito, que é a actuación de Uxía Senlle, que terá lugar o sábado 15 ás 8:30 da tarde no Auditorio de Goián. Esa é a nosa aposta tamén cultural importante, enmarcado en todo isto que levamos facendo esta temporada de recuperación, de música tradicional, de actuacións como Xistra ou como Noitarega, que tamén tivemos. É a nosa maneira de poñer o broche final, digamos, ao outono cultural, que se centrou basicamente na recuperación da tradición e da música galega e rematamos con Uxía Senlle, que me parece, bueno,
un broche de ouro, a verdade, que é unha muller, unha cantante galega maravillosa e que estamos seguros de que vai a ter moito éxito. Nada, ti xa ben dixeches o tema do concerto de Nadal da coral e da banda, e logo temos unha festa infantil que vai a ser no pabillón da Carballa, que serían 3 días. Sería o mércores 26, o xoves 27 e o venres 28. Vale? Aquí vamos a ter distintos obradoiros para os nenos, serían obradoiros de maquillaxe, de cartas aos Reis Magos, serían os 3 días o mesmo, e logo tamén temos uns obradoiros de cerámica e de manualidades que serían a facer por a Asociación Abelaíña e a Asociación Montade, que tamén colabora. Despois teríamos o último día o peche do que a festa infantil con a actuación do mago Javier Muro. E despois tamén se faría o sorteo de 3 bicicletas, que tamén antes mencionou Sandra, que sería en colaboración con Adeto. Isto sería un reparto, se faría un reparto de papeletas por todas as por os negocios de Tomiño, por as distintas tendas, comercios, e despois se faría un sorteo o último día. E serían un sorteo de 3 bicicletas. E despois teríamos tamén unha proxección dunha película, a película O Apóstolo, que sería no Auditorio de Goián, e serían 2 pases, o sábado 29 e o domingo día 30. Con relación a esta película, vos falo un pouquiño, é toda feita con actores españoles e galegos, realizada íntegramente en Galiza, ven de recibir o premio ao Festival Expotuns en Buenos Aires, un festival de cine, de animación, e despois está respaldada pola Xunta de Galicia, pola Televisión de Galicia, pola Televisión Española tamén, bastante novedosa e esperemos que ao público de Tomiño tamén lles guste. Despois teríamos xa en xaneiro, para dinamizar o que é o comercio local, facemos dous percorridos, un sería en Goián e outro sería na Plaza da Mina de Tomiño, e sería un espectáculo de maxia que se chama o Nadal Máxico. Sería o mércores día 2 e o xoves día 3, e despois o día 4, o venres, teríamos un obradoiro de teatro no Auditorio de Goián, e despois xa pecharíamos todo o que é a programación o sábado día 5 coa cabalgata de Reis, que saliría como de costume dende o Alivio hasta a Praza do Seixo, donde os Reis Magos recibirían a todos os nenos. Se lle entregará un agasallo a cada neno, e despois se faría tamén en colaboración con Adeto un sorteo de agasallos entre todos os participantes. E pouco máis. Creo que a programación é bastante amplia.